Despois de traballar o tema, fixemos un esquema para que sexa máis doado estudialo. A ver se vos gusta. Os recursos naturais. Os recursos naturais son aqueles elementos que se dan de xeito natural no medio e que o ser humano pode usalos para os seus beneficios. Poden ser renovables ou non renovables. Os renovables son os que se poden regenerar e os non renovables son os que non se poden regenerar. Diferenciamos as materias primas en dúas partes. As que se poden sacar da terra facilmente como a madeira ou as fontes de enerxía como o petróleo. As materias primas son a base de todo o que consumimos e clasifícase en 4 grupos. A contaminación é o feito de añadir sustancias que dañan o medio ambiente, por lo tanto, el aire, a agua e o sol. Os axentes que máis contaminan son os producidos por acción humana, como os dunha ciudad, dunha fábrica ou do traballo do campo. Dende o século XVIII a poboación medrou bastante, así que o planeta non lle dá tempo a regenerar. En moitas partes do mundo a contaminación é tan grande que incluso a auga, o aire tamén están contaminados. Desenvolvemento sostible. Para que o mundo siga sendo un lugar habitable, temos que deixar de malgastar os recursos e facer un uso responsable. O cambio climático é unha variación do clima que afecta negativamente ao clima. A causa principal é a contaminación e as consecuencias van desde cambios de estacións a desaparición de especies. Ata aquí o noso tema. Espero que vos gustara.